No 2024, o caso de Giselle Pelicot sacudía o mundo. Seu exmarido foi condenado a 20 anos de cadea por drogala, violala estando inconsciente e convidar a máis de 50 homes para participar nestas agresións durante 10 anos. Todos eles foron tamén condenados. Agora esta historia inspira a nova campaña do Concello de Pontevedra pro 25N. Ela, fronte un acto que conmocionou a todo o mundo, ensinounos que a vergoña tiña que pasar e que traspasar a outro bando que é onde se exerce a violencia sobre as mulleres. Por iso, este 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, Pontevedra contará maltratadores en lugar de vítimas. Segundo os datos recollidos, entre o 2015 e o 2024 contabilizáronse en Galicia 12.976 homes condenados por sentenzas firmes por violencia machista. Houbo 4.500 delitos de tráfico de drogas en Galiza nos mesmos anos. E se o tráfico de drogas é un problema social e a ninguén se lle ocurre cuestionalo, como estas cifras de máis de 12.000 maltratadores, insisto, con sentencia firme, con sentencia condenatoria, non nos leva a botar as mans á cabeza. O Concello acompañará esta campaña dunha programación que comezará xa o 30 de outubro. Ás 12 despregarase a instalación artística co lema da campaña. Haberá tamén 4 faladoiros con mulleres representativas para reflexionar que se pode facer para combater a violencia machista. Tamén se proxectará o día 17 de novembro no teatro o documental de Mabel Lozano sobre a explotación sexual. Constantemente na loita contra a violencia machista, outras mulleres teñen que poñer o corpo e nos parece que ese recoñecemento é importante porque grazas a mulleres como Ana Marcos ou Iria Piñeiro hoxe podemos falar con máis liberdade ou case con máis liberdade do acoso e do abuso sexual. Durante o mes de novembro haberá outras actividades como o ciclo de pioneiras no marco da programación previa aos Premios Feroz ou un concurso de defensa persoal e empoderamento. Ademais, o luns 17 no pleno darase lectura a declaración institucional co gallo do 25N, que este ano correrá a cargo da quenda de oficio de violencia de xénero do Colexio de Abogados.